amigas e amigos, gustavos a goma de mascar? A min encántame. Mirade, mirade. Esta é de fresa e está riquísima. Hola, Tata! Como chupas o chupete? Parece que está a mascar unha goma de mascar. E a que saberá o chupete de Tata? A ver. ¡Oh! ¡Que rico! Cheira a papa de galletas. Seguro que untou na papa das galletas. Tata non pode mascar goma de mascar, que é moi pequeno, pero o chupete é parecido. Ei, Tata, que fas con dos chupetes? Un é de papa de galletas e outro é chocolate con churros. Ei, mira por outro chupete. Ai, grazas, Tata. Están máis ricos que a goma de mascar. Somos os bolechas, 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 6 irmáns máis un can. Os bolechas. Que chupete tan rico. Un día, como chucha Tata. Sonia, oye Tata como chucha chupete. Ten que estar riquísimo. Buah, os chupetes son para os bebés. Ai, vou buscar un. Tata ten moitos guardados na gaveta. Carlos, ti non és un bebé. Ai. Buah, os chupetes saben a goma babexada. Ai, que rico. Un teino con azúcar. Carlos, pareces un bebé. Sabe a caramelo de laranxa ou algo así. Buah, seguro que sabe a goma babexada. Vou non untalo outra vez. Xa se lle acabou o azúcar. Pareces un bebé. Ai, ai. Que pasou, Sonia? Por que ris? Porque Carlos parecía un bebé. Foi á cociña a untar un chupete con azúcar. Está riquísimo. Carlos, non seas ridículo. Ti xa és maior para andares con chupetes. Pareces Tata. Agora botei azúcar e un pouco de chocolate. Azúcar e chocolate. Tonco está riquísimo. Carlos, onde garda Tata os chupetes? Ten moitos na gaveta. Eu vou untar un con yogur de banana. E eu con flan. Ai, xa se lle acabou o azúcar con chocolate. Agora voulle botar crema de leite. Ai, parecedes bebés. Hey, déixame pintarlle os labios á túa boneca, Sonia. Sabes unha cousa, Braulio? Que cousa? Achégate que é un segredo. Carlos, Pili e Loli con chupete. Parecen bebés. Entón teñen que ir á gardaría. Está riquísimo untado con yogur de banana. A min gustame máis con flan. Está delicioso. Chupetes untados. Boteille crema de leite e galletas esmagadas. Está rico, rico. Crema de leite e galletas esmagadas. Parecedes bebés. Eu vou untar un con salsa de tomate. Os chupetes están na gaveta. A que saben a goma babexada? Boteille un pouco de picante a salsa de tomate.
Xa se lle acabou a crema de leite con galletas esmagadas. Vou non untar outra vez. Eu agora vou non untar con iogures cachatea. Eu con nata. Voy a botar máis picante. Sodes os bebés. Chispa. A que os chupetes tamén saben a goma babexada. Oh, vai buscar un chupete, seguro. A él tamén lle gusta chuchar. Parece un cachorro. Ai, ten que estar riquísimo untado con marmelada de pexego. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio. Carlos e tamén Tata. Falta chispa, e tamén querer xogar. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, tedes nos que acompañar. Imos todos xuntos, pide con nos a cantar. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. Seis irmãs máis un can.